O Oleiros mantense no liderado do Grupo 1 Santiago logo de vencer ao Sar. A xornada saldouse con 5 derrotas máis, un triunfo e un empate nesta oitava xornada. A distinción de honreira para José Ramón Outeiral pola súa traxectoria á fronte do Grupo Outeiral, con máis de 75 anos de historia. A segunda Futgal viviu esta fin de semana a súa oitava xornada de competición, que non foi moi positiva para os equipos da comarca enmarcados no Grupo 1 Santiago. Tan só houbo 2 triunfos e un empate, mentres que 5 dos conxuntos perderon os seus partidos. O Atlético Oleiros segue a amosarse moi serio e nesta ocasión bateu nun encontro de ida e volta ao Sar Estramundi. Os ribeirenses non tardaron en poñerse por diante no marcador, reafirmando a súa superioridade sobre o verde do Estramundi. Aaron Martínez abriu a lata no minuto 15 e no 20 Brais Calvelo duplicou a diferenza. El mesmo firmou o 0-3 que subiu o marcador no minuto 27. Os locais apertaron para curtar diferenzas e conseguiron no 38 e xusto antes do descanso, no 44, conseguiron achegarse máis aínda co 2-3. Anthony García moveu o equipo no segundo tempo para non perder a súa vantaxe e no engadido Iago Lijó asegurou a vitoria co 2-4, triunfo que permite ao Atlético Oleiros seguir líder. O Artes caeu ata o cuarto lugar logo de perder pola mínima ante o Esclavitud. O encontro comezou mal para os artistas que no minuto 8 xa ian perdendo por 0-2. Os visitantes seguiron acosando a portería do Artes e ampliaron a súa renda ata o 0-3 no minuto 22, e xusto antes de enfilar vestiarios, no 45+3, o Esclavitud incrementou a súa diferenza ata o 0-4. O descanso sentou ben aos locais, que pouco a pouco comezaron a amosar o seu xogo sobre o verde do anexo da Fieiteira. Damián Sampedro abriu o marcador local no 71 e Daniel Sobrido marcou de penalti no 80 e bateu novamente a meta do Esclavitud no 85. Co 3-4 no marcador, os artistas foron a polo empate, pero o seu intento quedou en nada. O Lesende é agora o dono do oitavo posto logo de empatar a uns co Sporting Lampón no derbi comarcal. Os lousamiáns puxeronse por diante no minuto 23 grazas ao gol de Alberto Rial, pero despois de ir mandando durante a meirande parte do duelo, Israel Carou rescatou un valioso punto para o Lampón no 92. Con este empate, os de Boiro son 13º. O Porto do Son ocupa o 9º lugar despois de anotarse un disputado derbi co Cruído no IAB. O filial noiés adiantouse cedo e mandaba por 0-2 no minuto 22, pero o Porto do Son acurtou diferenzas no 36 e xa na segunda parte no 55 igualou o marcador. O Cruído púxose novamente por diante no 69, gol que igualou Oliver Torres no 73. Os onenses deronlle a volta ao luminoso co 4-3, obra de Adrián Santos, e no 82 Oliver fixo o 5-3. Xa nos minutos finais, Adrián Mallo colocou o 5-4 dentro do punto de penalti, pero os 3 puntos quedaron no Emilio García. O filial do Noia pechou a xornada 10º. E un posto por debaixo está o Taragoña, que non puido co Urdilde. Logo dunha primeira parte equilibrada, o Urdilde adiantouse no 54 e no 84 disiparon as esperanzas rianxeiras de loitar polo empate. O Xuventud Aguiño caeu pola mínima ante o Milladoiro nun encontro no que comezou mandando o conxunto aguiñense co gol de Carlos Fernández no 27. Os locais igualaron o marcador no 64 e no 90 confirmaron a remontada co 2-0, derrota que deixa o Aguiño 12º. E o Xuño tampouco puido sumar despois de caer por 1-0 co Agrón, gol que os de Negreira anotaron no minuto 7. Os onenses son 14º.